O isolamento é necesario. Pero o isolamento non ten por que implicar toda unha serie de cousas causadas polo medo. Por exemplo, o outro día eh, publicou un artigo de opinión eh, en Dica Zulueta, que é un abogado vasco, en El Salto, que por certo recomendo que se lea, onde fala de isto é unha guerra, pero nós non somos soldados. O se apoñera o exército ao frente desta operación, dirixir o exército, xenerais do exército, a palabra ao público todos os días por encima das autoridades civis, por encima das autoridades médicas, a mí me parece que o que fai é aumentar o medo. Non imos entrar agora en que si eso é unha maniobra intencionada ou non, pero o feito é que o aumenta. Si, todas estas denuncias que está vendo o maltrato a xente, é dicir, si, tú se si non levas unha bolsada compro un can, probablemente te insulten. E tú dices, como? Eu veño de traballar. Hai xente que vindo de traballar foi cuspida, foi insultada, foi berrada, foi rexeitada, foi detida alguna vez foi maltratada na vía pública, en fin, por, por algún dos corpos e forzas, foi, e estámoslo vendo, hai vídeos, a, a, estas alturas temos os suficientes medios como para enterarnos desto, e non precisamente por rexouba, sino con imaxes e con, e con proba gráfica, non? Se si vemos a unha persoa pola rúa, sin bolsa nin can, xa vou a falar así en estes términos, podemos nos preguntar se si é unha persoa sin fogar, Se si é unha persoa que ten un trastorno mental e que necesita prioritariamente sair á rúa. Se si é unha persoa que vai coidar a outra, porque neste caso hai moitas persoas que van coidar a outras tamén. Preguntámonos todo iso, ou directamente dirixímos a palabra de mala maneira, insultámola desde o balcón, chamamos á policía. A ver, por favor, un chamado a cordura. Pois estes días mm, lembraba perfectamente cando o que se suscitou cando se produciu a, en fin, a, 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 a epidemia, a pandemia de, da infección polo VIH-Sida. A xente marxinaba as persoas, aos homosexuais, sobre todo homes, a xente marxinaba as persoas que tiñan problemas de adicción a drogas por vía endovenosa, a xente marxinaba a poboación xitana, cigana, en fin, e todo isto era por medo, en realidade. Pero claro, a xente esta sufre as consecuencias a xente, digamos, insultada, a xente, en fin, reprimida en termos xerais, sufre tamén tamén ten medo, pero moitas veces sobreponse a él para ir a xudar, por exemplo. Tamén ten medo, pero non ten casa onde meterse. Onde imos a parar? É verdade que contra iso que afecta de momento a minorías, os insultantes son minorías, están os grupos de apoio mutuo. A mí me parece unha manifestación absolutamente conmovedora de xenerosidade cidadá e, sobre todo, de xenerosidade feminista, porque os grupos de apoio mutuo que a estas alturas hai moreas, nos barrios, das cidades, nas vilas e tal, foron promovidos desde o minuto un, e foron promovidos polos movimentos sociais e polo movimento feminista que quero mentar expresamente, non? que seria de nós se non fora por eles que sería de nós se non se promoveran, por exemplo, grupos de axuda, de, de, de mercar eh, o básico, alimentos, medicinas para persoas que non poden sair da casa, que sería de nós. Sí, si, eu mesma formo parte de de dos grupos de de axuda e estou implicada nunha consulta online porque hai xente que non se atreve a ir a un dispositivo de saúde e sobre todo por e o está pasando mal e sobre todo porque non deben de ir, porque hai outras prioridades neste momento, non? Entón, eu creo que todo isto hai que poñelo de manifesto, hai que poñelo en relieve. É dicir, non é o isolamento e xa está, non e todo o movimento de solidariedade que se suscitou a partir do isolamento e que se sigue a suscitar e que sigue a funcionar e que eu creo que é fundamental. A xente que sai da casa non ten culpa da infección, en todo caso sufre o risco como nos. A xente que se despraza nun traxecto sin bolsa de compra nin can, tam pouco ten culpa. En xeral, buscar culpables parece que nos libera, pois non nos libera, nos fai sentir peor, porque o que estamos en realidade é proyectando sobre esa xente a nosa propia culpa que tampouco temos, por outra parte. E entonces, eu creo que isto hai que prestar atención nos, nos nos intercambios que fagamos con outra xente, nas conversas, non hai culpables isto é unha contingencia eh, médica que xurdiu nun momento dado e que se expandiu tremendamente ata o punto de que en moitos sitios selles foi das mans. Non permitamos que se aumente o malestar por, por por andar zarandeando as culpas que xa de por sí son malas. Isto eh, afecta nos especialmente as mulleres, unha vez máis. Cire, somos un colectivo máis vulnerable, vivimos máis en precario, coidamos moito máis e, polo tanto, estamos sobrespostas, cargamos sobre as nosas costas cos malestares dos demais e, de vez en cando, con certa frecuencia, sufrimos maltrato por parte das demais. Bueno, pois, todo iso o conseguiu o patriarcado a través de que nos sentíramos culpables de casi todo, polo mero feito de termos vido ao mundo, xa, sin ir máis longe. Ben, aumentar estas culpas é demoledor para a nosa saúde mental e física, A propia ONU recoñecía onte, nun comunicado público, a necesidade de tramitar todas as medidas que se están a tomar no mundo eh fronte ao COVID-19 desde a perspectiva do xénero, tendo en conta polo tanto as mulleres, téndonos en conta, que pasa, por exemplo, coas traballadoras eh domésticas que se lle chama, coas traballadoras do fogar, as máis, máis, máis delas mulleres, que pasa coas coidadoras, que pasa coas mulleres que están en situación precaria porque non se lles fixo un contrato cando entran a traballar, aproveitando a súa situación de irregularidade que non é tal, que afán así os gobernos. Que pasa con todas estas mulleres? Que abusos neste momento poden estar sufrindo cando non teñen un contrato e, polo tanto, están a merced de que as ten traballando sobreexplotadas? Que pasa coas traballadoras da limpeza? Estamos, estamos presenciando que as traballadoras da limpeza teñen un papel fundamental. Aplaudímoslles polas noites as traballadoras da limpeza, porque deberíamos, eh. É dicir, a, a mí me parece que o persoal sanitario está estamos facendo un sobreesforzo grande, pero forma parte do noso traballo tamén. E as traballadoras da limpeza, dos hospitais, dos lugares onde hai xente recluída, dos, en fin, de todo este tipo de de lugares están sendo recoñecidas, están sendo aplaudidas, están sendo, ou están sendo insultadas cando veñen de traballar, que as hai que o foron. É dicir, non o estou inventando. Desgraciadamente, isto é unha situación que non podemos tampouco deixar de medio lado. Non? Que pasa cas culpas das mulleres que teñen os seus maiores e as súas maiores en residencias? Que pasa coas culpas das mulleres que non saben xa como facer para tramitar a familia, digamos, as criaturas que están metidas na casa, que non poden sair, etc. Que pasa con todo iso? É complicado? Pois sí, pero máis para unhas que para outras. Eu formo parte das privilexadas, teño a miña casa, teño a miña xente, teño, vamos, en fin, todos os recursos ao meu dispor, pero, se si falamos das persoas que non teñen fogar, por exemplo, que son moitísimas, Se falamos de persoas que están convivindo en espazos moi pequenos, eh, con moita xente, se falamos de persoas que non poden, ainda que saian a ventana, non teñen vista donde refrescarse un pouco, se falamos de presas, nos cárceres está vendo os primeiros eh, positivos, se falamos de persoas ansiás que están en residencias, que estamos a comprobar que está sendo un escándalo imenso, que non se tomaran medidas previas e que e que bueno, outro día lia eu nun xornal que as monxas dunha residencia escaparon correndo, que se produ e deixaron as aboas e os avós ao pairo alí, en fin, eu creo que isto é unha cuestión que nos coloca en posición de pensar que somos privilexiadas, pero que hai moitísima xente vivindo isto moito peor e polo tanto, hm, mm, con máis agravantes. Porque o medo e a irritabilidade e a frustración e a, en fin, todo isto tamén contribúen ao agravamento da enfermidade a que se produza porque deprimen o sistema inmunitario. Mm, vou falar evidentemente tamén dunha cuestión que me parece fundamental que é mulleres que están en situación de maltrato. Milleiros de mulleres que están en situación de maltrato. Algúnas delas grave, e están tendo que estar confinadas co seu agresor. E outras delas, estas formas de maltrato menos aparentes que lle chamamos nos subliminares, que non por eso é menos maltrato, que neste momento están nunha situación na que probablemente esa actitude do agresor se agrave. A intolerancia que xa teñen ante a frustración e o agresivos que son cara a fora, vense aumentados pola situación de confinamento. Estar nun espazo pequeno, estar as 24 horas con unha persoa a que usan, evidentemente, como acerico e como desbordo dos seus malestares propios, e isto pois, eh, fai que a situación pase a ser xa perigosa para estas mulleres. En calquera caso, o malestar emocional que lles ocasiona é inconmensurable, e isto tampouco podemos esquecelo. Eu eh, sei que todo isto de confinar a xente na súa casa, de meterlle medo porque se lle está metendo medo a sobreinformación, mete medo, cando parte dela é falsa, mete máis medo. En fin, todo isto unido, eh, eu nós pensábamos estes días, que sería de nós sin as redes sociais, por exemplo, se si non existiran os teléfonos móviles, se si non existira todo isto que agora nos permite comunicarnos e que é unha medida fundamental, que sería de nos? O sea, as mensaxes que escoitamos polos máis media, que son os que chegan a imensa maioria de xente, son queden na casa, entrevistan a xente famosa ou importante ou socialmente reconhecida que está na casa, contanos o que está... Pero ninguén fala do medo expresamente. O medo é unha emoción eh, que, cando é adaptado, permítenos sobrevivir, decir permítenos protexernos dos perigos reais. Pero, claro, parte do perigo que estamos a atravesar agora mesmo é real ou parte é eh, imaginado. Por exemplo, a sobreinformación causa medo. A min comentábamos outro día unha muller de mediana idade que me chamou Eh, con un problema que tiña de saúde e tal, que me escribiu, quero decir. e me decía, eu si vexo máis de media hora seguida a televisión, por exemplo, empeza a doer a cabeza, empeza a matos, empe empeza a un cuadro que non é real, pero que causa máis medo, ata chegar ao pánico, non? Entón, o medo é malo, a sobreinformación é mala, os bulos... Más a mí que me parece directamente un delito, o sea, me parece tremendo esto, abre, en fin, eh, eu quero aproveitar para facer un chamado. Non compartades cousas de dubidosa fiabilidade. Non as compartades, porque o único que fan é fanlle mal a xente máis, máis vulnerable pediría ao goberno que non saíran xenerais do exército a decirnos o que o que nos pode decir calquera outro profesional moitísimo máis implicado na na cuestión da infección e da enfermidade, non? Tamén pediría que a xente, polo tanto, xa que saen que lles faga un caso por pois, relativo, porque o medo eh ma, hai unha médica vasca a que eu admiro moitísimo, que se chama Mati Iturralde que está precisamente neste momento tamén nunha plataforma técnica alá, en Euskal Herria, que, que falaba tamén do medo e decía ela, a ver, o medo pode se convertir en pánico, ao medo á enfermidade e á infección, engádese que coa sobreinformación hai moita xente que pensa vou enfermar e vou morrer, porque vou ir ao hospital e non vai haber un respirador para min e vou morrer. E isto é o caso que o pensa moitísima xente, pero, sin embargo, afecta a unha minoría, non lle afecta a maioría da xente que poderíamos enfermar. Non? A maioría da xente que poderíamos enfermar seguramente ni siquiera nos hospitalizarían, non porque non haxa camas, que non as hai, eh? sino porque eh, bueno, eh, poderíamos pasálo na, na casa eh, a ese medo engadese outro medo que son as consecuencias que vai ter todo este período de confinamento a nivel de perdas de posto de traballo, de perdas económicas, de, de perdas materiais en xeral, de, de cousas moi básicas, porque xa hai moita xente en precario, xa están intentando facer ertes, xa están, en fin, isto é unha agresión tremenda a cidadanía, que non podemos, desde o meu punto de vista, pasar sin, sin falala, sin, sin decir algo, non? Entón, medo á enfermidade, medo a unha recensión, que, por certo, veñen anunciando desde hai meses, moito antes de que o virus andara solto polo mundo adiante, etc., etc., Medo, en realidade, á vida estamos collendo, e isto é malísimo, malo, pero malo. E entón eu creo que o medo temos que enfrentálo colectivamente. Non negar o medo, porque entón causa nos malestar e non sabemos que nos pasa. Temos que enfrontálo colectivamente. Falemos ca xente, polos medios que teñamos, eh? Quero dicir, por teléfono, por Skype, bueno, por calquera plataforma destas, por correo electrónico, polas redes sociais ou de balcón a balcón, falemos coa xente, desafoguemos coa xente, enfrentémonos colectivamente e urdamos eh, estrategias que nos permitan, de alguna maneira, non expoñernos tanto ao medo que se nos está, que se nos está metendo, porque isto realmente é desproporcionado. Non? E, sobre todo, sexamos solidarias que a xente que o está pasando moitísimo peor que nós que hai e que como xa que estamos facendo uso do topicazo que o virus non coñece fronteiras, aproveito para dicir que media África está, está entrando a infección. Sin sanidade, moitas veces sin auga, ni siquiera para lavarse, con hambruna, En fin, eh, morren seis millóns de criaturas menores ao ano de fame no mundo. Creo que non podemos, é eh, eh, dicir, non hai unha elas e eles e un nos ante isto teríamos que facer piña, non? teríamos que, que protexernos, que coidarnos e que cuidar. E teríamos que, respetando as medidas evidentemente de, de confinamento, facer todo o necesario para disminuir o sufrimento da xente ata onde, en fin, ata onde poidamos. Hai xente que xa tiña algún problema, ainda que fose leve, de saúde mental, de benestar emocional, de tal e cual, que está empeorando. Eu estes días vin, consultei, mogollón de crises de ansiedade, mogollón de persoas que se están descompensando, que están que non poden máis nesa situación e que hai que conter de alguna maneira, non? Porque, bueno, pois pues porque as persoas estamos feitas para relacionarnos unhas coas outras, para entrar, para sair, para ir pasear, para ir traballar, para todo isto. Um, hai xente que describe cadros parecidos tras pasar no cárcere X anos, e iso que ali pode ser relacionar con outras presas. Um, pero a situación actual non a vivimos nunca na vida, até agora estamos na casa, estamos eh, sufrindo as consecuencias do pánico, estamos eh, en principio en situación de vulnerabilidade emocional, pero se si xa había algún malestar, pois pues, claro, lóxicamente este empeora. Hai grupos de apoio que deixan números de teléfono en, en cartaces pegados para que quen o necesite poda chamar. Poda chamar para falar un rato, poda chamar para encargarlle unha compra de comida, poda chamar tamén para que lle vayan á farmacia, por exemplo, eh, poda chamar para sentirse un pouco menos mal que non millor do que estaba nesa situación de encerro. Hai moita xente maior que está vivindo soa, non, non podemos esquecelo. Bueno, pois desde cubrir esas necesidades básicas ata pois, eh, plataformas online que consultan problemas, dúbidas, etcétera, ata mm, grupos que fan chamadas a varias persoas, o sea, con Skype ou con calquera outro tipo de cousa que permita sair a imaxe hai xente que está preparando recursos eh, online tamén, pois, conferencias, recompilacións de música, eh, talleres de unha serie de cousas, táboas de ximnas, etc., que tamén está a axudar moitísimo a moita xente. É dicir, a axuda vai en moitísimas vertentes, pero eu creo que hai unha dimensión da axuda eh, que é fundamental e é a xente sabe que existe, pode contar con ela pode chamar, pode, en fin, pode facer esas cousas mínimas que nos axudarán <coughs> a levar moito mellor o, o confinamento, claro. Lancemos desde o balcón confianza e cuidados e non vigilancia e maltrato e denuncia e castigo. Pola vida e a saúde de toda a cidadanía